no cómic en galego nós temos aquí unha problemática, que se os fixades, todo o noso posto prácticamente é manga, importación, literatura japonesa. Tradúcese moi pouquiño o galego, de feito aproveito que me lo preguntades para pedir que por favor se traduza moito máis, porque eu xa teño 40 anos, son da xeración do Xabarín, dos primeiros, e toda a miña xeración falou e disfrutou do galego precisamente a través do anime. E sí que nos gustaría moito que, igual que se fai no País Vasco en Cataluña, se aproveitase para subvencionar ese tipo de obras e traela para meter os cativos precisamente na lectura a través do manga en galego. Bueno, están medrando ano a ano, tamén está medrando a oferta en todas as idades, tanto no infantil, juvenil e adultos. E nada, son boas no sentido de que siguen a medrar. Ainda lonxe do desexable, pero siguen subindo. Eu penso que hai obras moi boas, hai un panorama de talento tremendo, hai xente que é boísima. A ver, o panorama vexo complicado, non, da banda A ver, deseñada claro, vexo sí. complicado pero a nivel nacional e en galego tamén, non? Ao final sí que é certo que se consume, penso, incluso narrativa, non? Tamén pouco en galego, non? Que ao final acaba máis derivando en centros. Bueno, o sea, hai un interese, pero que creo que se podría facer por impulsalo. Mas está tamén estes premios como os Castelao, que dá visibilidade. É un mercado complicado, que vai a máis, pero é complicado. Sí, nada, hai bastantes máis autores, mantense demo editorial como editorial así en galego e máis aberta, no? Con máis catálogo de autores, apostando pola xente nova tamén, e despois está o Patito e logo a autoedición, creo. Medrou exponencialmente, pero como dixo el, o que falta a veces parece que son os lectores, non?